Me iluso E vo galego uso Ata pra falar co ayuso Non creas que por facerme o guai Pra iso xa teño insta Coja hasta California O abro conta en fans E que non é nin medio normal Todo que eu quero a miña lingua Nin que con ela morreré en cangas Pero cando saio a ligar O galego tamén mola Abre moito máis que unha porta Listo para triunfar No amor e na vida en xeral polo civil polo penal E falei todo este castelán para nada Agora son un puto bacala Na vida con ningún xaxe unha pala Fala galego estarás no Valhalla Jala, si, sí, oh, fala o galego Non é difícil falar lo mellor que feijo Pode ser normativo, ser reintegrado Ai, non quero meterme a tua lección Non, oh, non é Sanjenjo Non é por nin tampouco panjo Que non veamos de fora a darnos unha lección Que facemos moitas como máis que un pochurrasco Moi boas, benvidas, benvidos e benvides A unha nova entrega do Patiño en Twitch Oxe, con Eva Patiño e con Vaya Fernández de la Torre, benvida Vaya o Patiño en Twitch. Eh, encantada de estar aquí, moitas gracias por convidarme porque me estou estrenando no Twitch Estou moi emocionada, teño que decilo Ben, eh, hoxe como viades no título deste directo eh, Dixemos que íamos falar de sotaques e o que xurda Pero vai volo explicar mellor Eva que o ten máis claro min hoxe Eva Patiño, de que imos falar hoxe? Vamos bueno, falar dos do sotaques. Que isto eh, saliu a raíz do, do vídeo de Baia no que falaba do tema este dos que imitaron o, o acento galego no Masterchef. E ela anteriormente tiña un vídeo moi bo cando unha política falando en inglés co seu acento español, porque era española, e todo mundo se burlou dela, onde ela dizia é que entendiuselle ben, non? É dicir, ela falou, entendiuse lle ben. E nesta ocasión falaba de por que nos ofende tanto que se burlen, tamén nos, a ver, é certo. Quen non fixe un día un acento mexicano? Esto foche beber viños urbiños, esto fixámoslo todos. É un acento andaluz. Ois, é unha broma e nada pasa. E vamos seguir dando por aí. Porque a mí aquel da, da paisana, da política, gustárame moito, porque se non falan inglés mal se o falan porque o falan mal é sempre dándolle dándolle aí a volta e despois que vai eu que somos eh, xemelgas separadas ou nacer que isto sabe todo o mundo cando nos deixan nos confunden por aí está. estamos ademais as dúas aprendendo portugués eh? va que si sí. ela sí, fala co sotaque do Brasil eh? <laughs> eh? eh, eu de, de Portugal de Portugal de arriba de Valença eh? cuidado <laughs> Mira, eh, eh, que, que lle a Gústame moito que, bueno, non sei se xa se podía empezar, pero eu empezo, arranco. Dale, dale, dale. Gústame, sí, gústame sí, que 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 traigas este vídeo que xa non me acordaba del, era de era Car Carmela Silva, a a penso que sigue sendo, si, sí, a presidenta da da Deputación de Pontevedra É que a puxeron verde. Puxeron a verde, pero o o máis fastidioso é que ela o que dixo, dixo ben como cando se ríen ao mellor de Abel Caballero, tamén de como fala inglés, que todos nos metimos en momento fixemos algunha parodia, pero realmente o que dindi no ven. With the light. <laughs> With the music. No? With the light and claro, the music. É que, claro, é que unha cousa é o que fixo no seu día esta gran maestra da comunicación, doña Ana Bontella, no? Eh, sí. é que isto era non saber falar inglés. Isto é unha cousa. Entón sí. ti con isto podes te meter, ¿no? O, non, o pues... que facía, o que facía Franco. Cando daba, cando daba algún algunha que outra frase speech en inglés que era leído prácticamente, eu penso que escribía como dicía. Ou que non facía Mariano Rajoy porque directamente nos falaba, <coughs> ¿no? entón isto como como políticos sí. como representantes que non nos iban falar para mí é unha vergoña, porque teñen que comunicarse con esa xente. Eles sí que tiñan que decir eso de vamos a aprender o inglés porque o español do Cantábrico para arriba non nos vale para nada. No, eles sí que tiñan que decir esto como representantes políticos, teñen que saber. Pero eu a donde vou é eh, a, a, a botella rironse porque non nos sabía falar. Perfecto. Pero Carmela Silva sabe falalo. Que pasa? Que o falaba con acento jallejo E con calo vai falar Si é o acento que ten no? En ese vídeo Falaba de, de como se chama este home o que, que falaba dos deportes Michael Robinson no? Si, sí, comentáxelo mm. 30 anos en España E falando co acento sí. Da súa terra E a ninguén lle parecía mal Aquí ven bigote a rocer e sigue falando con acento argentino, a nadie lle parece mal. Entendes? Pero ti falas mm. co acento que tes e parece mal, pero que non parece con calquera. Parece con oso e con claro. algún máis. Pero non con calquera. Claro. No? Entón, eu <laughs> estuve facendo así como... Claro, eu, o, o primeiro que, que eu falei, era bueno, que a mí me facía un pouco de gracia de chamar de Muros Galicia Profunda, ¿no? porque, en fin, esa xente non no veo Galicia Profunda, non sabe o que é, non sabe nin se si, si, existe, non? Eu empezaba por aí. Vou ir bebendo, xa, xa, se dixo unha vez, xa se dixo unha vez Galicia Profunda, vou ir bebendo. Chupito, máis. chupito. Non se pode decir máis, cubrim o cupo hoxe, non se pode decir máis. Galicia Profunda, chupito. Entón, o tema é, xa me perdín, ah, vale, que que realmente pareceu unha exagerada a reacción que houve. Desproporcionada. si sí. Fora de serie. A mí, personalmente, isto é unha... Penso que foi, total. penso que foi un símil eh, esa reacción. Penso que esa reacción... Non sei se si estou entrando moi tarde dende que eu entro, ata que vos me escoitades. Penso que sí, porque no, estou vos pisando sempre. Ah, bueno, tamén pode ser. Digo, eh... No. Pienso que pasó, pasó algo similar con el tema de Jesuit Charlie Hebdo y, y todas estas historias. Vale, Yo pienso que hay cosas que se desmesuran, que se van de night y, y luego, claro, pasa lo que pasa. Luego, cuando la e gente se realmente entró a leer. Se van de Sí, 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 van de night. E luego pasa e lo que pasa, que cuando la gente lee venga noticia, porque dicho a ver qué pasa, a ver por qué hay gente protestando. por isto de eu non son da Galicia profunda, etc, etc. A ver por que hai xente. E cando leron a noticia, dixeron, ostris, tú, que, que, que o da Galicia profunda era dúas palabras, xa teño que beber tres chupitos, dúas palabras que meteu unha tía nun auto de 21 páxinas nas que explicaba o por qué cría que o pai debía quedar coa custodia, coa custodia, eh, como se di, eh, provisional, ¿no? Unha custodia provisional, ni sequera para sempre, o sea, unha custodia provisional hasta que hasta que se fixera outro a, outro outro xuiz, ou non sei que historia. Eu Sabes que me acabo Eu flipei con iso. Acabo de catar que? que eu xa me saltei, ti fíxete, foi tan potente o da Gal Pro. <laughs> que non penso dicir as palabras Que xa me saltei eu o de Masterchef. Vos vistes? Xa quedou no olvido. Esto é o que pasa. Que temos reaccións desmesuradas en tres días es que esqueusenos porque sale outra cousa, isto que significa que non era tan importante. A mí, que esas persoas eh se poñan a intentar imitar in, e eh, digo claramente intentar imitar o acento pode ser que che faga máis gracia, pode ser que che faga menos gracia, logo houve xente que me dixo, no, non, non fixeron en nin ningún sitio, só fixeron aquí, creo que algo que vamos ter tempo de poder analizar, non? Si, eh, si hai certos lugares en donde é máis propicio meterse, porque, bueno, non vai a ser grave... En, en, Andalucía fano, en Andalucía fano, pero os galegos non nos parece mal. Efectivamente, aí é donde en iba... Andalucía, en Andalucía, en Cataluña fa, e no País Vasco, fano... Entendes? Claro, pero a nos non nos parece ejemplo. mal. Mira, o Windabin, fai un momento estaba vendo un vídeo eh, que era, a mi moito Buena Fuente, de feito no vídeo dixen no, que Buena Fuente tamén imita moitas veces o gento galego e non vexo que ninguén se ofenda, no? E fai un pouco estaba vendo un vídeo de Silvia Abril, que me encanta, e salía nun sketch neste programa de Antena 3, no De tu cara me suena, eh, que estaba facendo de Heidi, non? Entón, acabou a actuación, empezaba eh, Angel Yasser aí a meterse con ela, lance sei que, ela eh, puxos a falar e eh, decía, oh, pero si as gallega, ¿no? entonces se pararon a hacer atento, sí, ¿no sabes, porque Heidi da de, de Lugo. E eh, todos nos cangallamos a risa e eh, nadie puxo podre a Silvia Abril porque resulta que a actuación de Heidi resulta que era gallega, non? Eh, entón, eu pregúntome, por que pasan estas cousas? Porque ao final o que vexo é que dependendo que no diga moléstame ou non me molesta. Isto para empezar, E despois mm. creo que falta reflexión. Creo que este rollo que ti decías, como de Jesus Charre que había unha cousa, "Oh, como que se me cantaron con nós, a quen hai que mallar", sabes? Xa saltamos sin ler, sí. sin analizar, sí. sin reflexionar. Sí. Agora, xa por deixo falar. Sí, si, eso para. pasa un huevo pasa un montón. Mire, o que vexo é que últimamente estamos todos nos xe mal. A mellor, a ver, tiñamos que revisar un pouco todos nos parece mal. Eu eh unha eh, cousa, un... para para un momento. Para un momento porque porque a min estáme estáme proendo por dentro xa isto. O que? Bota fora, bota fora, Fran. Unha cousa. Espera un momento. Os que os que me, estades ya, os que estades pero... no no chat, por favor, Dicídeme si estades escoitando Si estades escoitando ben E vendo ben os tres Si nos estades escoitando sin entrecortarse Os tres Porque eu aquí non vos estou escoitando ben Estou, estou todo o tempo Todo o tempo estáseme entrecortando todo o tempo Entón, dicídenos no chat Que nos estades por aí si, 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 nos vedes escoitades ben os tres Ou si, ou si non Porque si non, hai que solucionalo isto Porque estamos entrecortándonos E me está me dando moita rabia Vale, perfectamente. Entón é cousa sí, miña. Perfectamente. Vale, pois pues mira, sí, un patinho en pista que vou ter despois. Bueno. Iba a decir eu bueno, que eu vexo, pues vale. por exemplo, na rede hai un, un efecto sí. un, un, sí. un, un efecto andazo no que al gen di algo e, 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 todo o mundo ah, pois a mi tamén me pasaba ah, pois a mi pois un día eu dicía un obrán pasou o obrán e eu non tuve un problema con ningún fo de chincho a mi non me pasou nada raro a mí non me chamaron a atención por falar o jallejo a min veu xente de fora e non me falou un jallejo e pasoume eu isto falei con, con Fran un día así nun, nun, nun post twitch destes que xa o tipo pregúntame eu respondo en galego cando me di o tío, entonces a la izquierda doume conta, non? polo sotaque eu xa directamente cambiado a castelana non eres gallego, non? Volvín a explicar todo un castelano eh, tamén, eh? O tipo non se ofendiu porque lle falei en galego, es, eu tampouco me ofendín. Joder, se temos que aprender tamén o idioma de cada sitio que imos, moito non habíamos viaxar, eh? Dijo eu, eh? Eh, pero hai como un, ai, pois eu tamén, é eh? que parece que xa van a ver se lles pasa, eu saía todos os días, dixo, cocho, pois a mí non me pasa nada, non me pasa nada, e dixo vos máis, eu traballo nun sitio, donde eh, falo con camioneiros, moitísimos andaluces, moitísimos, turcos, eh, portugueses, bueno, camioneiros, camioneiros de todos os lados. E eu son moi dada a Rácata, e ir en, en galego, hasta que digo, eh, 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 para, que non é daqui. Ah, se ve turco, non me entende igual. <laughs> Teño que explicarme así. No, mellor, Pero nunca me pasou claro, nada. Claro, mellor se si for a Coruño, me dixeran, o mellor sendo turco. Se si fuera Coruño, pois pues ven. Ai, bueno, cuidado. Se for a turco, ves, eu, eu, por exemplo, o de imitar no. os sotaques. Eu imito os Coruños te imito os que iban á universidade. Vai, a ti, na min cando eu imito... Espera, que teño que meterme no papel. A ver, métete. a que... A xente que iba á universidade que en realidad iban da, da mesma aldea que a ti, pero de repente empezaban a falar así, como que fodían o sotaque para coller esta forma na que cambiaban ata o tono. Eu fago isto, eu imito a xente que iba á universidade, que esta é peor que imitar a un de Cádiz, eh? Cuidao. E igual se te ofenden máis, ainda por riba. Non, non se me ofendeu, que se sepa, cuidado, que se sepa. Aquí nunca non dixo nada. Unha pregunta dos camioneros escollíchelo ao azar. Eso de decir turcos ou portugueses ou levaban Non, é que moi, hai moitos turcos e portugueses. Hai moitos, eh, sobre todo turcos, portugueses e andaluces, o que máis. Nos der, nos derbis tamén, hai moito tu turco e moito tu portugués. Sí. Nos? nos nos derbis. derbis. Ah. <laughs> <risa> non, no, pero é que é, é de que, de <risas> <risas> é que me <laughs> Eh. me pareceu tan. no. Apois ah, é curioso, é curioso. Sí, sí, sí. A ver se sí. si van ser os camioneiros van a ser todos aficionados ao fútbol. É unha señal divina. Ver, é un ver. Eu, eu tiña que acabar aí traballando aí. De camioneiro. Pero camionera. digo eu unha cousa que pouco se falou, pouco se falou aquí. Entón digo eu, eh cando sae, cando saían en Air Galicia eh imitando os andaluces ou cando sí, sae ahora sí. o Pepe Capelán o cando os madrileños e estas cousas eso está o ben, no? Programe. eso, eso sí está ben no? o millor programa que houve na televisión de Galicia foi ese na historia da televisión de Galicia e a que eu te llei moito respeto a Jalloso todo o que te queiras, pero o millor programa para min que houve na televisión de Galicia foi er Galicia e os sketches dos madrileños é mundial para ben Entón, agora que teñen que vir todos os madrileños a decir que nos estamos rindo deles, e que é unha ofensa que non sei que, pois poden facelo, claro que poden facelo. Agora, a ver, de ver de veran, de ver de veran, porque porque, porque Claro, porque isto digo, se si nós montamos de sabes, poñemos o grito no ceo por porque uns tipos de Masterchef, uns imputos in incultos de Martes, de Masterchef, porque serán vos cociñeiros, pero non teñen nada máis, sabes? Un non sabe masticar coa boca pechada, o outro eh, non ten nin puta idea de cultura de cultura xeral e a outra sí, sí, moita pasta, moito canal cocina, pero fin, sabes, saben cociñar, que é o que fan. De ven. cultura non e de geografía tampouco porque já estoui deseando tampoco. de probare Entonces, los percebes sí, del porriño. Sí. Que pensaron que Ay, sí. Pedro lo que había alí que non era unha canteira, que era que os percebes salían de allí de las tiadas aquellas. entíndes? En fin, o que o que iba a dicir eu, que se se esa xente, non, se si poñemos o, o berro no no ceo, porque esa xente eh fai o acentito o acento del gallego e todas estas cousas, entón teremos que que teremos que apandar cando veña un madrileño e se ofenda por ver a Pepe Capelán falecendo de madrileño ou cando veña un andaluz e se ofenda por ver a determinado humorista galego facendo de andaluz. Bastante mal, por certo. Todos eles, eh, tanto os presentadores de Masterchef como o resto. Porque a min son dos que non me gusta que, que, que alguén intente... Son dos que en sete apelidos catalanes, ou en oito apelidos catalanes, que creo que foi a segunda parte de oito apelidos vascos, son dos que non lles gustou a atriz do final forzando ese acento galego es que yo hai de Lugo no, non me gustou e máis, se si vai ir por aí oito apelidos galegos que non afagan xa e que eu creo As, que van ter en contra a, facela. a mesa o... <laughs> eh? eu creo que non se atreven a facela eu creo que empezaron cos vascos dicindo se si, no. si, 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 si podemos facer vascos e sobrevivimos xa podemos facer calquera cousa ah, <laughs> os dos gallegos non se atreven Os atreven, hombre. No, a ver, pero somos moi ofendido. A ver. Dinos aquí a corte do director que hai un discurso de esquerda que di que o humor de abaixo a cara arriba. Entón os galegos podemos rirnos dos marileños porque xercen poder sobre Galiza, pero ao revés non. Ou algo así, a veces desconecto cando o tono do análisis Vamos a ver. Xa, a mí pareceme, a min pareceme, precisamente a corte do director Paco estivo con nós no primeiro Patiño en Twitch desta nova tempada, no que traemos xente en cada Patiño en Twitch, traemos a alguén como xe temos a Baia. E falamos do autoodio. E a min dicir que de abaixo para arriba podemos facer o humor porque Galicia está debaixo de Madrid, pareceme autoodio do, do gordo. É dicir, nós estamos por enriba de toda España porque é a miña terra, Galiza é a miña terra, entón está por riba das demais. Igual que para un cántabro, pois pues Cantabria estará por riba do resto de España, e para un madrileño, Madrid estará por riba do resto de España. De aí, a que non lo queiran facer comulgar a nós iso xa, sabes, os madrileños que pensen iso, e eu pensarei o que pense. Pero iso de mm. eu podo facer humor, eu podo facer risa dos madrileños porque están por enriba de min, no, perdona, eh? están moi por debaixo, xa quixeran estar a miña altura. Eu eu Pero é que xa non entraría Fran, nin aí. Este... Xa, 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 quero decir, non creo esta que esta haxa... foi acendida de hoxe. Claro, non creo que haxa nin, nin, nin en comunidades, nin en países, nin en persoas que esteamos por riba de outras. E que eu creo que moitas veces o problema ven aí, cando queremos subir eh chanzos que non hai, non existen. Non hai de non hai chanzos. Hmm. O sea, somos persoas e podemos respetarnos. Da igual que non ten tanto que ver con que haxa un poder político eh, nin evidentemente os de cada comunidade suponse que defenderán o seu, digo suponse porque eu mirando a miña pois pues, non pues, son a, nos na, a nos xente que na defende e isto levame a mi a unha historia que estábamos falando de pues, eh, nos tamén nos rimos de outros tal, o sei que el ojo os programas de Jalleja, claro que son os que son os únicos que falan en Jallejo que constantemente crean personaxes galegos por suposto. É que curioso, chico, todos son ignorantes perdidos. Mm. Todos, sí. mm. non saben andar polo mundo, non saben ir pedir unha hamburger ao Burger King, non saben, bueno. Esto non nos parece mal. Eu pregunto. A nós sí, vai, a nós sí. de feito tratámoslo nun patiño en Twitch que nos parece mal que non haxa que, a ver, que, que non pasa solo aquí, porque a ver, no, a nivel España, tamén ese humor costumbrista é moi habitual pero aquí parece que é o, o único humor ese que, que distí sí, a mí parece me mal, sí, precisamente eu creo que podes ter humor e, e ao mesmo tempo representar unha personaxe pois ao mellor moi urbanita non, pois en, en galego pois, pois, pois unha tipa que vive en, en Monte Alto, en, na Coruña vou dicir Monte Alto porque ten moito ese, ese punto de ten moita asociación do tradicional si que pode ser unha muller moi urbanita e ter moitísimo humor, e facer humor eu decío, Cuidado. eu teño algún vídeo e vai até en vídeos que dan moita risa e ninguna de nós no representamos a ninguna ignorante, representamos precisamente xente inteligente e reflexiva falando de temas de actualidade, veces, ¿no? sí, eh. yo, yo, a las veces sí que mago la claro. ignorante un pouco eh. Bueno, unha cousa, aquí o que pon. Ya te invitamos porque tú haces esta cosa, tú ya haces esta cosa de hacer el, el castellano de la coro, que tú pases de ahí de, de abajo del sur, tú debiste venir a La Coruña e te, a ti te caló bien esto, si y haces tú mucho Yo, esto, por hoy, eso estás hoy aquí. Yo hoy, en este momento, estoy en La Coruña. Así que no te me metas, que igual momento. mañana cuando salga por la puerta me zapatean, ¿entiendes? Ándate me con Te van a dar un fotón. Pues era... Pois pues era certo, era certo que non ía poder falar moito. Sí. Eh, di aquí dos do rei, que ven ao caso, que, eh, sí, pero tanto a lingua como a forma de falar donde de Valladolid, Ávila ou Madrid, os pues do barrio de Salamanca, é máis próximo ao estándar oral que se entende como de prestixo. Agora vou preguntar unha cousa. Que se entende como de prestixo onde? Porque eu entendo que o que o sotaque do barrio de Salamanca, este este acento de Madrid, que hablan así, sabes? eso, eu entendo que este sotaque, fago moi mal, pero bueno, ese sotaque, pois, pues, teña moito prestixo non é de Salamanca, propiamente dito, pero que chegas a Sanxenxo, bueno, a Sanxenxo non, pero chegas a San Andrés de Teixido con ese acento e xa vos digo que moito prestixo non trae, o que trae é mira, mira o tonto este, vamos a meter dez pavos máis, na ración de, de de Percebes, dos que collimos a Antonte, e vais nos papar e vai dicir, "Ai, que ricos están." E <laughs> non me deixo porque allá estaban as alambradas podeu ser ah. Dinos eu, tamén. nos tamén despois esto... eh puntualiza, no? É eh, que se entende, por tanto, como neutro e correcto, e comenta a este comentario meu home, que sería de nós sen o castelán irónico, claro, claro. Sí, sí. Eu que eu. Podedes, continuar, eu por favor. Moito, mira. mira, eu usaba moito ese castelán irónico e funo deixando precisamente porque como todo o mundo se ofende cando... Mira, eu vou volo dicir, a, mí, a mí non me ofende que imiten o galego. Eu, ás veces, por non discutir que a xente, digo, ai, xo, oh, sí, partiu-me todo mal, o galego que seja. Mira, eu, na última compañía que traballei, marchamos a un curso de formación a Madrid, que é onde está a central, e iban, por de vijo, máis eu. Por de vijo, xallejo non falaron nunca, ou A ver, el sentir sentir no é. Xente máis nova ca non é. Eh, por suposto xa non tiñan esta fonética, esta que teño eu. Daquela estamos allí entonces ya ya llegó el el jefe de la zona norte, que ás de la zona norte, pero el que está en Madrid, ay, la galleguiño xa fixo así. Eu aproveitei xa eso de, e disi, "Queixo de galleguiño, moito me no. fastidia, eh." eu que fixen. É vin cando me diñ esto eh, eu, como aquí, suelto lo mío. E eh, digo, ah, sí, eh, E de que, de onde eres? Eh, eu sempre vou ao meu eh, e digo, eu, eh, ah, pois pues mira, eu son de cerca, eh, en castelán, son de cerca da Coruña, son da Costa da Morte, coñeces Costa da Morte? Daquela empeza, empezo ya a contar toda a puta película e tal, e daquela houve un momento que estaban todos atendendo, porque eu ponho así como meu speech, entendes? E daquela, yo hablando o castellano, normal, eh? non como vayan los vídeos, ni esto, así como lo hablo yo, entonces, les digo yo, Sí, e precisamente porque, claro, ellos dijeron que se me notaba máis que a los otros. Digo, claro, porque precisamente é unha zona onde tenemos como un acento moi marcado e unha fonética moi marcada. Estaban todos así, digo eu, que non sei sé para que lo digo. Claro, a ver, ya se me nota. Eu aproveito as, as, as mamarrachadas estas para soltar o meu e decirles que isto é maravilloso. É que son da Costa da Morte que mola mogollón, que falamos moito galego e que temos unha fonética moi especial e a veces explico xo so de oso e oso e estas cousas pola e pola, e digo o famoso ben ben que... ben ben que ben a veces o este este xojo de ben ben que ben dá para explicarlle que xa non son dúas es, temos tres, todo este rollo si, sí, si, sí, si, sí, a vendo vendo o orgullo é? flipan, flipan Ya ya lo ya. Dinos aquí, ya dinos estoy aquí estoy Paco, da corto director. Dinos aquí Paco eh o chiste da polaca pola <laughs> <Polaco, polaco. risas> Yo ya te los estoy viendo allá en Madrid contando que conocían a unha unha mujer rural en la cuesta de la muerte. Te lo estoy oyendo. En la, de la muerte. No, pero chamense moito atención porque claro, si sempre van e se quedan no aire gallegiña e no sei sé qué, pero ti aproveitas el... mm que lles mola mogollón e soltas o teu, aparte que quedas de culturetas total, sabes? Porque lles empezas a falar de fonética e non sei, e quedan flipados, porque lles parece algo, eu cando explico de ben, ben, que ben, é dicir, que xa non é que digamos dúas, é, é que temos tres, porque é unha fonética super elaborada, do galego quedan como, hostia, ahora fudiu-nos, ahora que la galleguinha, que el hostia, diu eu, eu quero eu no, estou no, anotando en canto, canto a palabra en canto a palabra un momento un momento vai un momento un momento, sí. un momento un momento un momento un momento un momento por favor en canto a palabra fonética nunha frase xa din oh, cuidado <laughs> eu que non creo, dixo xacho eu creo que Fran Fran sentiu a ameaza dixo estas dúas non me iban deixar falar entonces agora a que non está deixando falar é eh, a mí <laughs> oh. No, é que é que sigo pensando, é que sigo pensando moi en serio que eu vou con un pouquiño de de a miña señal chegábos con un pouquiño de retardo. Entón pois cando eu empezo a falar do... Claro, pero no, enténdeme, enténdeme. Eu penso que cando digo un momento, imos ler aquí o que di e tal, seguides falando como se si non me escoitarades. Eu creo que a ti xa che tarde. Y, y... Mira, vou vendo Vamos facer unha prova a hacer una prueba en directo para que a xente vesa, a xente. Imos facer hacer unha proba en directo para que a xente vexa o retardo que temos, tanto mental como de señal. Entón, no. eu vou contar unha conta regresiva, 3 2 1 e vou dar unha palmada, e cando eu vai a dar a palmada, dá de la voz, e a xente vai ver nas súas casas o retardo que levamos. Entón, 3 Un... aí que pois pues son casi que... son casi que diga a xente máis ou menos o que pode ser pero eu penso que é un segundo un segundo épico. pico bueno. que diga Acuera. a xente no chat decide no chat canto canto retardo vistes a parte da, da, da nosa infantilidade <laughs> tanto retardo vistes na, na entre as entre as tres palmadas. Retardo debe de haber, porque eu vou contestar agora a pregunta del fighter minutos, eh? <laughs> e antes de ah, vale, me dirixo sobre eh o tema do dos personaxes, no, que estaba Eva dicindo que de todas as comunidades hai pues este humor moi costumbrice e tal. Digo, unha das cousas por las que a mí me encantaba ver Galicia é eh, porque eu podía ver o camionero Pero tamén podía ver a Sigmund Freud falando galego, ¿entendes? Podía ver o, o, os grandes líderes da da revolución falando en galego. E podía ver a a eu que sei, a Mussolini falando en galego. E o humor é parodia. e parodia. É que teño tengo a mi plaz axixando por aí por unha esquina. <laughs> Querendo me poñer nerviosa na miña intervención estelar. Bueno, pois hai o humor é parodia pero que podemos facer parodia con moitas cousas. E non sempre que a señora da aldea, que nunca saleu da aldea, e que non sabe falar, nin siquiera ver todas as cousas que lle fan falta para comunicarse. Isto por un lado. Por outro lado, falaba hmm. falabas ti do acento, eh, non, do acento de outros sitios, De os, ou de este acento asético que lle chamo eu, que o que utilizan para traballar na televisión, que logo resulta que ves a do telediario cando te enteras que é de Almería, distimeca ti, me Entendes? A mí como se si me dís que é de Burgos, cola igual, porque falan de un xeito que non se recoñece. Eh, eu sí, creo... completamente chá Claro. Eu que teño unha pregunta. Eu teño unha dúna grandísima, porque, claro, a las personas que hablamos así aquí, Aunque lo que digamos esté perfectamente bien dicho, porque yo lo que estoy diciendo está todo en el diccionario de la Real Academia Española, no estoy diciendo nada que esté mal dicho. Lo que pasa es que tengo un acento, pues que es de aquí. Esto, para la gente de aquí, de nuestro entorno, soy una paleta. No, esto es una paletada. Hablar como estoy hablando yo, yo voy fuera y a mí me saben que soy, como decís vosotros, galleguiña. No, y es por este acento que yo tengo. Y yo me pregunto. Yo soy paleta por este acento que tengo. Y los paletos de otros sitios, pues los reconozco. Paletos, por ejemplo, de Aragón, que los hemos, los hemos reconocido muchas veces. Los paletos vascos, los paletos andaluces, los paletos de Extremadura, que ahora como sale mucho en Tito, por encima los confunden con los andaluces, vaya por Dios. Hay muchos, ¿no? ¿Y cómo son, cómo suenan los paletos de Madrid? ¿Y cómo suenan los paletos catalanes? Porque yo no sé cómo suenan. Vosotros sabéis cómo suenan los paletos de esos sitios. Cuando yo termine mi speech, sí, ahora podés. ¿Qué iba a Es que no los hay. Porque paleto al final no se dicen, lo digo. Dice. dicionario de la RA. É ser inculto, ser bruto. En Madrid non hai ni incultos ni brutos. Claro. En Madrid é toda la castellana. Allí non hai pueblos, non hai nada. Allí é todo, oye, ciudad, entera la comunidade, arriba e embaixo. Pero que, pero que eu penso que unha das primeiras cousas que havería que erradicar en todo isto é que moitas veces a xente, a xente en xeral, tanto galega como non galega, asocia cartos con cultura. E ter cartos non é ter cultura. E ter cultura non significa precisamente que teñas cartos. Vou ler uns cantos mensaxes, porque senón a xente vai ser directo que porque non lle no facemos pobres, caso. Que todos tienen dinero. E cultura. Claro, que hai pobres. Dijo fonética. Claro, pobres. Mira, dos do rei, vou te decir eso de eh, pasoume eh, pasoume cunha persoa de arteixo, d'Arteixo, teixo, xa nin da coruña, vai por dios, pasa que o máis está moi cerca. E da cana dixo, dixo de un ao outro, bueno, eu isto contou porque non estaba eu, eu, sei, eu, eu, estuve en ali, cheguei, así como son eu, papá, eu na conversación, e cando marchei, quedaron falando de min, unha das personas contou despois que lle dixo, bueno, ella habla gallego e así, pero é inteligente e culta, eh? inteligente e y como... culta. Eh? ¿En serio? Así como eu falo. Así, tal cual. Con unha persona en que serio? quedou, di que dé, volao. É, o que, el que hablaba castellano, no, inteligente, así, bueno, a ver, o tipo daba de vivir. Ahora, culto no era, eh? Culto no era, quero dicir, precisamente, a desta xente que estás falando, eu moitas veces... Ah, ese bola, ese tijo Pero que dices, Tampouco pouco máis porque non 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 me chejas, non me chejas. Pois dixo eso cando eu marchei, non? Un, un pouco porque el tiña me aprecio para excusarme, non? A ver, a eh, ella mm. te habla gallego, pero es inteligente te disen culta, eh? Eso sabes, o a que me Pero eh, me, me pasou amada. cun de madeira, cun de carallo. ¿Qué? Mira, ves como somos gemelas para as zapatillas na cara precisaban. A min pasoume que eu traballei nun sitio, era bueno, era un unha cadena de negocio, bueno, unas cadenas. Tiñan uns cuantos negocios. E ela era del Ferrol. El o o jefe era da Coruña. E viñan unha vez ao mes de visita. Logo nos tiñamos as nosas encargadas. Pero era a a pero gente. de onde era? Escoita, ela de onde era? De Ferrol ou de El Ferrol? Del Ferrol, del Ferrol. O tanto din, cando alguén atención. lle chama, mira, cando alguén lle chama A Ferrol. El Ferrol xa, de, xa vai dicindo máis ou menos por onde vai ir a cousa. Sí. E el era, pois, pues, de aquí. De la coro. Entón, resulta que eh, non querían que, que en sus negocios se hablara el gallego. E a mí es que te me pillou moi joven. <laughs> Así, cun 22 anos. Eu dixen, pois, eu, eu que penso falar. A mí teño que decir que nunca me dixeron nada nunca. Pero logo entereime uh -huh. que porque eu vou queñe dixo, eh, porque claro, eu viña de Cuntis, eh, eu falaba galego, eh, e había outras que viña pois pues, outra de Caroi, de outros sitios, no Entón, as outras non lle deixaban, pero a mí nunca me dixeron nada. E eh, hubo unha que lle dixo, a ver, por que eu podía falar galego. E entonces la jefa le dixo, eh, vaya, puede, porque vaya, lo habla bien. Es decir, oh. Eu non che falaba naquel momento con geada, entendes? Non che falaba con con as veces que me sa un seseo, nin decía as veces, eu falaba un galego, pois como falei na miña casa sempre que era un galego, pois bastante Vou dicir bueno, uma, un un inciso. Só so, sí. so un inciso, eh é eh que en en Ferrol, en Ferrol cidade Ferrol Cidade, arredores, vale, Narón, o mellor na zona de Neda, na zona que vai pola, pola estrada xeral, por donde vai o bus, vale, por dicirlo así, nesas zonas non hai moita xente castelanfalante de sempre, castelanfalante de sempre, fillos de castelanfalantes de sempre, que non acaban de entender o tema da geada, eh? non asocian a geada como un, como un trazo dialetal do galego, eh? No, para eles é falando mal. Aso é falar mal, claro. Hai moita xente en Ferrol que non entende esa geada como un trazo dialectal. Ollo, aí. Por eso a min permitía Vou ler a... algún mensaxe, ahora que che parei Unha coseña Ahora que te parei, que, te parei... Que, que, en compensación, tú ven que nos contestábamos ao teléfono, eu contestaba En galego tamén, pois eh, el Salón como se chame Atende vai a vos días tal en unha ocasión chamoume a irmán de unha que traballaba ali que vivía en Canarias e que casi se emocionou no teléfono porque da alegría que lle dou que lle contestaran en galego sabes, esto de coller o teléfono non esperalo que alguén lle falara en galego e foi así en compensación ao outro a la dalle lee, lee. É que se, se nos acumulan é que, é que en serio que se nos acumulan os comentarios e temos los que ir mostrando en pantalla e lendos tamén Ven. Eh, dinos aquí a corte director que había que facer un challenge de contador de bellas da TVG, aclararon despois o da TVG. Dicíanos dos do rei que que vayas a, a, Los Molinos, a Guadarrama ou a Cercedilla, que son poboacións daqui da Comunidade de Madrid, e vas a escoitar o acento máis vasto en castelán, é certo, é absolutamente certo. Dinos, Rosai, que Madrid é a panacea, ni de coña, xa quixeran eles, eh, día corte do director, bueno, e tamén rirse de paleto mal, en plan, mira este vello que non, que non se achou na súa vida, no, que, que só so so, se achou na vida e tal. Exacto, que só so se achou na vida, pois pues, pues, moi mal rise dos vellos, os vellos teñen moito que dicir. E aproveito mm. este este mega comentario de dos do Reis que nos vai facer pequenos a todos. Eh, hai un libro de Valentina Formoso Gosende do Estigma á estima que fai un experimento moi interesante en aulas galegas. Puña persoas a falar con diferentes acentos, galego tradicional de toda a vida, galego da USC, castelán con acentazo, castelán e castelán con, acenta, con acento de la castellana, e os rapaces daban lle valores e escollían retratos tipos, eh, retratos tipos xa feitos. Identificaban como máis propio de modernos persoas con éxito e cultura o castelán madrileño, e de feito escollían as imaxes de persoas guapas. E aproveito para dicir que dos do rei, dos do rei, ti tamén estás te enterando agora mesmo, eh, vai vir para o seguinte, patiño en Twitch, a falarnos de políticas lingüísticas. Qué que, bem. sabe un sabe un montonazo diso. Porque de feito fixe un, traballo de fin de fin de máster, pode ser o de fin de carreira, non me acordo, un TFM, un TFG, de fin de grau, de fin de máster sobre as políticas lingüísticas galegas. Entón, ímolo ter por aquí tamén. E eh, decíanos que pola contra o galego tradicional é identificado o co, co contrario, e cos retratos tipo das persoas máis feas. O estudo non ten tantos anos. Si, sí, é unha tristeza, esas cousas pasan. Podedes todo isto, ainda que fale moito, quería facervos unha pregunta. Porque eu non quero deixar atrás isto da paletada, que a min a paletada sempre se me costou moito. Pa vos que é ser paleto? Para min, hostia, Para min Para min hai xente, para min hai xente de aquí de, de Madrid, que eu coñecín xente de Madrid que, que se dá de moi culta e de moi inteligente, que é moi paleta. Ainda falando con acento de, de barrio de Salamanca. A que a que exactamente ti ser paleto? Para que entendamos. Ser paleto, para min ser paleto é ser falto de cultura xeral, ser pouco curioso, ser aburrido, para mí unha persoa aburrida pode incluso chegarme a parecer paleta, sabes, pero basicamente asocio o, de, o paletismo aos coñecementos. Polo cal, calquera vello que te atopas por Galicia non me parece para nada paleto, máis que nada porque ten moita, moita sabiduría dentro, o que pasa que por cousas da vida non estudiou ou non ou non se culturizou dun, da maneira que nos ofixemos e non sabe expresalo doutro xeito. Pero eu falei moito cos vellos do redor da miña casa e flipas co que saben, e flipas co que fixeron, porque esa xente foi sin ningún coñecemento de idiomas traballar a Francia e traballar a Suiza. Vamos, por todo o mundo, por toda a Europa. Pois eu vou dicir o que é para e... min un paleto. Para min un paleto é un, é un, un ignorante de vocación, é un ignorante convencido e non ten, non ten nada que ver por exemplo, co, con un nivel académico hai moitísima xente maior e non tan maior que o mellor non ten grandes estudios xente do noso tempo é que acabou a EGB e aí quedou pero que logo é xente curiosa que sabe un montón de cousas que cando vai son... polo mundo deixa que o mundo pase por eles ¿Eh? son ignorantes dos de nin o sei, nin me importa dese de tipo de ignorantes, sí. ese, sí, ese claro, ignoran no esa sé, ignorancia no recalcitrante, me dentro, no me gusta. Incluso me río, sabes, de todo o que veña porque eu xa está, xa xa, xa son así eh, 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 de vocación, e eh, convencidos, e de feito hai moitísima xente. Eu coñecí moitísima xente con carreira que para min encaixa no paleto. Sí. Mm -hmm. con Dinos aquí caro, Con carreira, con carreira, e mellor nunha compañía, diz <coughs> hoste, tixias un paleto, tío o sea, non das máis sí. non estás a ver con sí, sí, nada non, non vai co cargo, nin vai cos cartos que cobren, nin nada disso, acabanos de facer unha raiz, o Miguel Fieiro, moitas gracias Miguel, pola, pola raiz eh, dinos aquí, Marifrida eu paleto e falta de cultura pero non de coñecementos académicos, senón de apertura mental a aceptar a variedade do mundo en sí, sí, a apertura a, a capacidade de adaptación, vamos, que a capacidade de adaptación teñen, teñen a bastante nula. Eh, Saúdanos aquí o Moisés Pombo, moi boas Moisés, benvido, eh, dinos aquí a corte do director Paco, dinos que un familiar meu foi a Madrid e dixo, quero volver pa casa, que aquí, mire, para onde mire, nada é meu e no pueblo teño fincas e sei que fazer con elas. E pareceme tan sabio. <laughs> entonces, bueno, eu vou decir entonces, tamén que sí, eu sí. estou moi en contra deste, deste odio xeral a todo de fora. Eh, quero dicir, a min... pois pues eso, na, dentro da miña curiosidade tamén entra a curiosidade máis aló, por exemplo. Eh, igual uh -huh. que non me gusta a idea de, no, é que en Galicia somos todos paletes, pois mira, non. Tampouco creo que en Madrid sean todos uns uns, uns estirados. Supoño que, a ver, haberá de todo. Eh, eh no, non me gusta nada este esta especie de casi de, de odio que hai a, a cara a todo o que nos vende fora e eh, todo é mellor e eh, ao final até sí. los tomates me caen de ala nos Ancares. Como van ser mellores cor de Murcia que non lle dá tanto sol? Retrato aquí Retrato aquí Madi Que di xente pechada Que non admite nada máis que o seu En Galicia hai paletos En Madrid tamén Dende logo que si sí. E dende logo que pode haber produtos de todo tipo En Galicia, en Cantabria, en Murcia En outros lados Nunca as, as laranxas galegas Van ser como as de Valencia nos poñamos do revés, nos poñamos do dereito. Pode saber, claro que as pode haber, eu teño uh -huh. unha laranxeira na casa e como laranxas, pero teñen dous dedos de pel, porque fai máis frío. Xa está. Rejada está. A laranxeira rejada está, ten moita auga. Oh, son laranxas pero o sol dalle pouco. Claro, son laranxas... están en, de laranxas diferentes. <laughs> eu compro... Vi, aquí Marifrida, <laughs> exato, media levo. Eh, eu compro isto de de ignorante por vocación para definición de paleta, pero te, dou un pasiño máis. Na miña idea eh, que isto é o o que eu considero. Para min paleta é de quen realmente eu fago a parodia cando fago parodias, eh, é a persona que non só é ignorante e presumediso, sino que encima ten un componente de que se avergoña do que é e intenta ser outra cousa ou intenta parecer outra cousa diferente, porque lle parece que... A señora un... de mellor. A señora de Palmírez é dios. Sí, pero si é, é unha ignorante, é unha claro, paleta. Pero eu ese personaje, eu adoro, porque sí. pon en relevancia o que estamos cansados de ver en todas as cidades e povos e vilas de, de esta nosa Galicia querida, eh? Porque yo te tuve una clienta de vivero, ¿eh? que te era cuspidiña, ¿eh? cuspidiña a la señora sí. de Palmírez no lo digo por la elegancia. ¿eh? Te hablaba exactamente igual y se daba además unos aires, porque ella era de vivero, pero de una familia buena. A ver, no te pienses que ibas a cualquiera, de las que iban al baile del casino. Y veía allí fuera las pobriñas que no podían ir mirando, no sabes por qué pobres no pueden ir, y siempre tiene mirándonos a nosotros como lo pasamos bien dentro. ¿eh? Sí. Y ella, a ver, ella te iba a cualquier casa, con tal de que estuviera limpia, le daba igual comer en unos platos de arcopalo, un día no pasaba nada. ¿eh? ¿Sabes lo que te digo? Joder. Vaya, vaya <laughs> no, mismo, hecho, no sabía ni articular frases. porque este é outra. Outro día, eh, ai, que non me acordo o nome, eh, que pena, eh, no, no Twister, como lle eu, eh, un rapaz eh, pideu que puxáramos frases que escoitábamos que son formación en galego, pero que as traducen ao castelán literal. Es decir, el, eh, por ejemplo, ya, ya, ya vas viniendo, por ejemplo, ou frases que nos utilizamos É que se traduce literal, pero que en castelán non existen. E as panchadas que me botei de rir, entre o que nin, e as que me fun acordando eu, porque é que esto, este tipo de personas... Pero riste que... dela. De pero, pero riste dela. De é dicir, a min... A min a día de hoxe, con todo o que levo escoitado sobre, sobre o galego, todo o que levo falado con esta señora que teño aquí ao lado, con Eva, E todo o que levo intentado aprender e intentado <coughs> corrixir de de como falaba, de como tal, eh lévame máis polo camiño que di aquí dos do rei, que di a min flipame que moita xente lle parece a señora de Parmiles un un personaxe moi simpático e non entendan a indirecta ou fagan autocrítica. Eu tendo a velo como como un erro poñer ese ese personaxe como referente do humor, é dicir, é que eu dame pena que haxa xente que fala así e que estea orgullosa de falar así. Pero, Fran, claro, pero que a xente eh, non eh, a eh, de Palmire, que, non está entendendo a mensaxe da señora de Palmírez, é que non a está entendendo. O sea, claro. é, é, o personaxe con máis retranca que hai neste país. E a xente pensa que o que está é enorgullecéndose de iso. No, o que está é poñendo en relevancia no, o ridículo que sona é facer eso porque así hai así. É, é, o que, ten, o que dous dedos de frente, vaya, é, eu creo que ve que a personaxe precisamente é o dar, o sea, é esa representación do autoodio máis absurdo e máis é, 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 o que non teña dous dedos de frente, hostia, pero é que daquela o mellor tampouco lle fai risa, porque o, ademais... o humor o humor é para darlle unha volta sempre na cabeza, eh efectivamente, además non o está facendo calquera que que lle fixo gracia decir así, que decir, estamos falando de personas que son cultas realmente. Esa é unha atriz moi profesional e moi culta, sabe perfectamente o que está facendo. Mm? Claro. Digo, eh, dinos aquí dos do Rei que é como que xes fai gracia os sketches de Pantomima Full e cumpren todos os clichés que saen neles. Debo dicir de Pantomima Full que Din que eres, aquel pantomimaful que máis te ofende. O sea, o pantomima full que te ofenda é o que ti eres normalmente. O sea que É un amigo meu. N mira, que o mira, mesmaful con sonrisas hasta que te sites identificado claro. sí, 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 sí. Mira, me Ese acaba es de llegar un teletipo, eh? Lo tengo que ah, leer. Me acaba de entrar sí. un teletipo sí. la A ver, a ver. Que dice? Que dice? Eu tive un xefe especifica que es de Ares este jefe que decía sí. que tiene el pecho roto y yo ya me estaba imaginando sabes a, a King Kong rompiéndose el pecho no o al gitano rompiendo la camisa pero no era el pecho el pecho de la puerta sabes lo que te digo ay dios vale <laughs> vale vale el pecho pobre gente Pobre xente, dinos aquí Moisés que el descubreu en Madrid eh, que aínda por riba, a un por encima, é unha un construción sí. galega. Claro, aínda por riba. Eh, cando fun a Madrid. Bueno, os madrileños aproveitan calquera cousa desas para dicirche que non existe, eh. eh o que si sí que bueno, che podo dicir que eh, non existe en castelán é colo. Unha construción moi galega, o que? No. Sí, sí. Colo. Si, si. Colo. non existe. Moi la mesmo, moi E logo un por encima, <laughs> non y luego No es Y sí. luego un por encima. Y luego un por bueno, encima. Pero sí. eso se dice, Eva, una llena de veces. Una llena, de veces. <laughs> una llena <laughs> Dinos aquí. A ver, eh, que se nos un está yendo das más esto. A... Eh, cuando quise acordar. Y cuando quise acordar. Él digo así. Y cuando quise ¿Vos, acordar. Voy a deciros una cosa. Voy a una cosa. Cada vez que haga así, con en la cabeza, es que estoy pidiendo la palabra. Porque si no, no me di... <risa> Entonces, <risa> entón, eh, di, di aquí o Madialevo que, como dí o rei, hai moita xente que non entende así a señora Palmírez. A min pasou de... de porque é máis, vou volver a falar de, de, de que eu era castelán falante e eu non estaba neste punto que estou agora. Estaba no punto contrario. Vale, non falo galego porque non me peta de falar de Palmire. No, escarallábame da señora de Palmires Ah, pensando que los paletos eran los outros, claro. Vaste conta. E, sen embargo agora estou noutro punto, pas evolucionei porque porque a inteligencia, no, o, o non ser paleto é evolucionar e aprender e ir culturizándose máis e máis, non? Eu vexo así. Entón, evolucionei e agora estou no punto de que me dá pena. En serio que me dá pena. Oye, sí, eh, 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 por, por favor, cortar, de comentario da ou, cortar es que, o, no, o vídeo ou facer algo donde, por favor, se lle explica aos castelán falantes que a señora de Palmires é unha paleta. Claro, non vos enxañedes. Non está desentendendo. Isto, isto, hai que explicarlo a xente, porque, mira, A ver, a xente non pode vivir con ¿Qué? eso, con esa cousa aí, facendo tonto, concho. Acabarme oh. de recordar, non sabes a que? Acabarme de recordar, a xente non pode vivir con eso, e viene moi a cuento mm. o vídeo de San Genjo, en donde cantidad de personas, mm. pero cantidad de personas eh, facía moitísima gracia e pensaban que o que realmente estaba facendo era dar permiso para chamar de San Genjo, por favor. Claro que sí. bueno, o sea, no me vaya, entendieron a aquí, retranca para nada. Mira de, que compartían un mira de aquí. como... ¿Sabes? Mira esta que nos entende. Mi, por Mira de aquí lo que nos di Madia Levo, que di que colo existe en catalán, en castelán, claro, pero es una parte do intestino grosso. Collero, <laughs> coger el niño en el colo, una no porcallada, sí, sí. No, es que o do Colo, o do Colo dicía o moito Lucía cando estábamos en Holanda e claro, a maioría da xente dali era de Madrid, Toledo, no, toda a zona de Castela. E, e, e claro, a veces soltaban algunha que que dicía, "Pero que é es eso del Colo?" Claro, había outra xente un pouco máis aberta de mente que xa entendía perfectamente de cogía al niño en el Colo, si faz... No, o que nos pasaba con Jenny Dorf a semana pasada, o sea, mm. o programa pasado que Facía, que o xesto, alemán, entón co, facía o xeito, xe pero facía o gesto que Claro, claro, o que non o, o que non veu ese programa pasade polo final do vídeo é eh? que non vistes o final do vídeo que non vistes que parastes aos 15-20 minutos, seguido vendo ata o final, que aí eh xa la falándonos en alemán e facendo xestos e case case que lle entendimos algunhas cousas, incluso. Eh? Bueno, eu eu estou sí. con dos dedos. A camisola verá que facela tamén. Toda a da camisola. Eu, vamos, estou Totalmente los de acordo. Os paletos son os outros. paletos son No, pero fa, facémolo fa, no en, fa, en galego. Os pa, os pailáns, os pailáns claro. son os outros. Eh perde claro. perde parte do significado, Eva. Perde parte do significado. A ver, explícame ¿Eh? iso, por que perde parte do significado? A ver. yo non sé a ti, Franciño, pero a mí, que me llama <laughs> paleta, me lo llaman este idioma. Sabes lo que quero dicir? Entiendes? Y por eso dicen talentos son los otros, mujeriña A ver. <laughs> Entonces podemos ir poñer xa, pa iso poñémosle paleto el que lo lea. <laughs> Joder. Digo, eh, güey, non sei. <laughs> Hombre. Eh, eu, a ver, está claro que eh, mira, hai camisas vamos grosar, eh, coa camis coa que... camiseta, coa camiseta que temos de amazade, Eva eh, a camiseta que temos pendente da maza de Eva. A de, a de, a de bueno, pasade pola maza de Eva, si non si non o vistes, a de, a de un pirolón fa ilusión. Non teño os rombos, non os vou poñer pa isto namás, eh. Eh, con esa, é eh? máis con esta, eu penso que no dólar nos montamos, eh. Dá para repartir, eh. Totalmente. Xa está, se está tirando hasta para os cartos de fora. Non se pode montar no euro, na peseta, na chica, no montase no dólar. O de fora este, sempre tirou máis, bueno, é máis importante. Todo, todo o, o final, o aquí, final mira unha cousa. Cosa... Falamos no Twitch, o tipo este ten todo por aí para isos fiscales, eh, todo o que nós ganamos mira aquí. No cosa, mira unha cousa, mira unha cousa, vaya, estás en Twitch, e en Twitch págase en dólares. <laughs> más loco. que nos joda. Ves, ves que paletas son, que eu veño aquí no rantiña de todo <laughs> sin saber onde me movo, joder. <laughs> No, ahora ya lo sabes. sabes. No sí, dice Bueno, pues ni no sé ni no quiero saber. No dice Eso. Ni lo sé ni te lo quiero saber. No dice Eso. No, ni lo sé te ni falta decir... que me importa. No. <laughs> eso me gusta tanto. <laughs> no, te, te podía decir. No, yo de esas cosas no hablo. yo A mí ni me va ni me viene. ¿Sabes? Como la política. Ni me va ni me viene. son los bueno, otros. Entonces... Vou pensar neso, eh. Vou facer sí. a camiseta, eh. Total, é unha frase. Sí. Non... Que, fonte Así, lle ponemos? Ponemos lle... non, por favor. <laughs> Comixans non lle ponemos... <laughs> no, vou lle poñer a, Arial, a Arial Rounded que é esta que pon aquí aquí arriba, aquí a Lobeira Today, que me mola moito esa, esa fonte. Arial Rounded, esa, mólame. Estamos aí. A Fonte, de, a fonte Castelao, de Castelao, en serio. Vamos tirar de <laughs> vamos tirar de topicismo aí, poñerlle, dinos no. aquí dos rei que lle poñamos a Fonte de Castelao mítica. Non sea de xudi, no sé. no, no, bueno, no, hai algunhas no, máis. Bueno, en en Tonque. que si, sí, non, sotaque aséptico Que? Sota cada un o seu. Che. Eu... Eu eu sempre o digo, penso... cada un co seu co seu sotaque por aí. É cando falas outra eh outro idioma, eh o avance na aprendizaxe da lingua é un pouco máis rápida que na fonética no acento, E eh? non pasa nada. Eso dixo bolo porque Dijo a pasou Fonética. fonética. É, que eu, é que é moi culta. Moi é que, é que é moi culta, non sabes. Gústame moito dicir que son fanática da fonética, porque en si sí mismo fanática da fonética Ay. é, é un xogo fonético moi chulo. Ay, sí. Ai, vaya, te dijo fonética, eh? Mira, eso non é es un sitio de Estados Unidos. Non é unha ya. Fonética. <risa> <risa> <laughs> me dejé, me de re fascinada de miña, fascinada. Estos son tribiconsi. Mira, mira, es para nada, y... que se si dice Ines... aquí en la cuesta de la muerte, espare nada que ve. Mira, Con otra éticas. cosa que a mí me fascina bastante es lo de poner las as a las palabras. Esto os coitando o a radio, ¿no? Sí. Y lo da fascinado. Bueno, lo de eh no debo no decir inventando, eh. Yo es, que, yo es que sigo a veces es una cosa, cuando, es una una cosa muy pillan, curiosa eh, sigo a una mujer que es de, ella habla para todo el mundo, pero es de costeitos si no me equivoco y, y te utiliza mucho eh, palabras como directo compartirme <laughs> y afascinada, cuando algo la deja sabes queda totalmente afascinada y esto yo lo vi mucho lo de ponerlo nada adelante a las palabras. Nós outros por moi. Moi pasou a min unha cousa baia. Non sabes o que me pasou a min. Dinos que aquí unha unha persoa, si, sí, lé, Dinos aquí Madia Levo que para para el paleta tamén é a xente que cambia o castellano para falarlle aos nenos. Eu coido que hai eh si, sí, paleta ou ou que non non están no noso punto. Básicamente, porque eu pásame. A min pásame que cando vexo a xente que lle falan castelán aos nenos, digo, lle falade en galego. Falade en galego, que vai, van ser as únicas persoas que escoite falar en galego. No, despois pasan cousas como a que me dixeron a min este fin de semana dun rapaz que lle dixo a profesora de galego os pais que tiña que escoitar e ler máis galego porque iba moi mal en galego. Pero que claro, se a un rapaz non lle fala ninguén en galego, obviamente na asignatura de galego vai ir como o cu. E vai dicir que vos, nin os tíos nin ninguén. E vai lle coller tiña encima. Efectiva, efectivamente, porque eh, representa que ten que esforzarse máis, que ten unha mala nota, que ten unha mala calificación, mm. eso pa que vale, e así é como vexo eu, que isto vexo, vexo de primeira man a crianzas pequenas que din, a mí eso, eh, a mí non me gusta, o gallego non me gusta, e digo, de onde sale isto? Pois pues sale de estas cousas de, de que ao sí. final é eh, eh, un sobre esforzo e encima escoitan cousas como que pa que te vale que a mí isto fixera -me moita gracia unha vez aí atrás saleu o meu recordo de que unha vez puxera eu estaba tan cansada de escoitar isto de hubera non sei que cousa pasara que hubiera moito debate non? como hai ao largo uh -huh. dos tempos del gallego para que te vale que de Ponferrada para allá non te vale para nada non? eu decía joder El gallego no te vale de Ponferrada para lá, pero por lo menos chejas a Ponferrada. As zapatillas de casa do primar só te valen para estar na casa e compraste tres pares ou catro. Sabe lo que che dijo? Entón, hmm. eh, pa que te vale? Pois pues se te vale pa aquí, por bienvenido sea, eh? porque ao final, que te has pensado botar os teus fillos fora da casa? Porque aquí todo o mundo debe ter pensado botar os fillos fora da casa. Sabes? Porque de aí pa fuera non le vale pa nada ti vale botar fora. Ou va, vai estar aquí toda a vida. Non? E tiñamos que empezar claro. a reflexionar. E depois choramos por el niño. E aquí dos rei, claro, claro, moitos non teñen ningún tipo de relación co galego, normal que non lle dean aprecio nin o vexan útil. Claro, é que, ao final... Home, pero vamos a ver, Franti, si eu, si miña nai e meu pai se educaron en galego, falan galego, co seu entorno falan galego, e a min que son a que llevan a deixar a mellor herdanza que son o ser que máis queren no mundo me falan castelán, eu porque ra, eu teño que pensar que valen unha cosa boa non hai ningún claro. indicio que me faja pensar no? se si fora tan no, boa e logo, non... e logo as redes sociais non fan nada ben, tampouco eh, hai moitas cousas que non fan ben porque ao final eh, falamos moitas veces disto noutros eidos pero por exemplo que o Google non posicione o galego fai moito mal, que non crea unha burbulla de galego en Youtube, por exemplo, fai moito mal, que usted a vendo Mira. vídeos en galego e de repente a suxerencia de Youtube seña outro vídeo en castelán, non fai ben, non é ben. Entón, pff, non sei, o jugo, é, difícil, é difícil. Entendo, xallejo perfectamente, eu o xo o dixen nun vídeo, pero que outro día volvín a comprobar. Eu falei en gallego, sabedes que hai un microfonito, e ti dirlle o que queres, non? Pois busca má receta de tal cosa, o que sexa. Falei en gallego e con palabras que eran en gallego. Eh? Non, porque hai moitas que son moi iguais, non? En con palabras en gallego, eu estaba dicindo, estaba vendo como o juge escribía en perfecto castellano. Para traducirlo que o entende, eh? Senón, non, non traducía. Claro, pero pero vou buscar no para traducirche os títulos dos vídeos e todo día que me que os daneses non din, el danés non nos sirve para nada e teñen menos falantes e os islandeses. Non, non, se si hai varias, hai varias nacións en Europa que que teñen o seu idioma, están moi orgullosos do seu idioma e teñen menos falantes que Galicia. Teñen menos falantes que galegos hai en Galicia, ollo. E Mira, un, eu vou a unha vez ao mes a Barcelona, estou facendo unha formación e de todas as veces que fun, e sempre me pasa a mesma cosa, e que me coñece non mo cree, porque vi ver. E, as que me poñen cada de ti de que vas son as que falan castelán allí. Porque eu habitualmente falo galego, se tengo que falar castelán tamén o falo, porque non teño ningún problema, desenvolvome perfectamente en calquera das dúas linguas. Entón, eu chego ali, e, pois, temos esta, bueno, pois, unha primeira ronda, onde contamos, falamos, tal, e que, estamos ao millo como dúas horas, donde vamos compartindo cousas e vamos falando. Eh, sempre que hai xente nova, logo facemos un descanso e vamos tal, eu a mí sempre me pasa o mismo. Sempre me din, pero tú eres gallega. es que, pois pues, pues, non o pareces. Hasta que digo eu, non parezo. Entón, digo, ai, agora sí. <laughs> pero todo o tempo que claro. estuve falando, falando de cousas miñas, que, que é unha formación donde falas de cousas que, que son moi personais no? en donde te conectas co teu, non estamos falando de cousas superficiais, non mo notan entón eu plantexaba, o oh, joder xa, eh, é infinito para a gen con máis acento xa camín eu fixen unha, unha reflexión co que eu creo que pasa como eu aquí non falo castelán normalmente, excepto que teña algo en concreto para o que eu teña que falar que entón sí, pero na miña vida normal non eu non teño un castelán ajallejado de aquí entón eu ao sitio no que vou eu me metizo un pouco co ambiente non é que eu fago un acento neutro que non o sei facer, simplemente eu estou nun sitio, é como se eu me metizara seguramente se isto é en vez Barcelona en Cataluña, pois eu falaría con, como medio andaluz pero que a mí se me faja todo porque non teño en castelán como un acento fixado, solamente cando fajo parvo, nada máis pero no outro no. no. Entón, quédame como unha cosa de decir, vale, sabemos que non eres de aquí, pero non sabemos de onde eres, non o identifican. Hasta que eu solto algún deje, que entonces é así. En cambio, as persoas que normalmente falan castelán aquí, salen fora e a segunda palabra xa saben de onde son. Que conste que a mí é algo que a mí gusta que se me note eu quero que se me note, porque para mí o acento, sí, as linguas teñen riqueza, pero o un aderezo moi grande de esa riqueza é o acento, porque como digo eu, da igual que idioma fale, que se vaya a saber de onde son. Non? É como o sotaque leva a túa identidade. E falas en inglés como Carmela Silva e sabes de que eres jalleja, sabes? Pero por que polo sotaque? Bueno, Dicíanos falei, aquí pues. Marifrida, o fío do que falábamos antes de que en moitos sitios supoño que de Galiza, o galego é totalmente unha lingua estranxeira, máis co inglés. E decía, bueno, decía tamén Moisés aquí, Moisés Pombo, que que é un, que é un problemón o, de, o do Google e tal, que tiña razón. E Madi Levo, por favor, le ti esta, eh, Eva, por favor, dicía que a conclusión para él é que Non hai linguas en estado. Pois aí o tedes. Entonces, así a causa, así a causa, ¿qué podemos sacar de conclusión de todo esto? Conclusión. Está trabajando, daste cuenta. A trabajando está trabajando. Este... No, este no, este anaco xa vou ter que cortar porque nos quedamos calados, non ves? Co, co retardo que levo eu, bueno, máis tarde quedámonos calados aí. Porque tanto, a xente xa cortou, pedir, xa, dixo xa acabou. Pa vou. falar, tanto pedir para falar, e paro en segundo e para ver todos, isto non ser. <laughs> Depois de que teña xente traballadora aquí, pero pues agora vou, no, pues agora vou falar outro pouco. Di aquí Moisés que é complicado manter nunha lingua, <laughs> manter unha lingua se non tes es un estado que a impoña eh, concorda con Madia Levo. Eh, pois pues, non sei que che dixa, porque o Jallejo quere non tirar todo o tempo para baixo e aí está, mantido, eh? Home, a ver, non ninguén o galego. Non, oh, o que diga todo o man, manter. <laughs> en todas partes, a diario. Hombre. Yo estoy, mira, de verdad, eh, Artita me tiene con tanta imposición. Hasta las señales. Que tú vas a hacer el camino Di de Santiago, Frida. no sabes por onde tienes que ir. Menos mal que pusieron las cunchas estas de vieira, porque hace unos años ponían un letrero que ponía "Camiño de Santiago" e tú non sabías por que eran en galego e non sabías. Claro. ¿Tienes? Esa xente, esa gente quería ver eu, a esa xente quería ver eu en Israel. ¿Eh? En Israel vendo as, as curvas estas que fan para pa dibujar as letras eh? Queríos ver eu ali Intentando ir a algún lado Esos son sitios de pobres A esos sitios non vamos <laughs> Dinos aquí Marifrida Que non é que a impoña É que a defenda e a promova Non que a desprecie Pois mira ti eh, Galicia eh, despreciando E, e non promovendo E todo o rollo E o galego sigue aí Non, non acabaron con ela ainda Si, sí, pero ti Unha cousa é que siga E outra cousa é que este normalizado que non o está sigue, e, e sigue, eh, eh, sigue claro eh, agoniza e si é certo que ten que haber unha certa imposición é dicir, ti és es daqui isto que di a xenta ai, oh, os meus, os niños van á escola e le imponen o gallego, pois si sí. claro que si sí. teñen que impoñer tamén, le imponen o inglés e eh, por van para pois, o instituto e le imponen o francés tamén e ao final me falte o si galego... non gallego eh, a ver se si me entendes <laughs> eh, hai que impoñelo un pouco, concho, teñen que ir as asignaturas en galego, claro que sí, e hai que animalos a xugar en galego, eh, por non, non sei, joder, é que, mm, ba, a, a, a mellor hora xa me enfado, porque a veces se tiranse pasta, con perdón, eh, en, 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 en merdas, vale, como o meu famoso vídeo do Interplay, os, os youtubeiros, e ora hai un puto vídeo, queremos doblar xa o galego, que lle pajan a, a 400 actores, para decir que fan políticas lingüísticas porque graban un puto vídeo que, bueno, que quería ver eu, quería ver eu, que é no fixo, é o que cobrou. Eh? E despois, é, eh, hostia, no, no, no día a día, mmm, nada, cojones, nada. si, sí, ten que haber unha imposición, e non un... Ai, mira que bonito, e el día de, no sé que, o, o día que vimos o de súbete, súbete ao galego. Xa, xa empeza mal o cartel. Esa, es que fixeron aí na, na, tua zona, Fran. O día do neofalante. Eh? Ah, sí. Non o viches sí, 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 sí. Me cago sí. en diola. En que sí, está sí, tirando destinando sí. os putos cartos? Joder, en que está destinando os putos cartos? Mm. O sea, en, en no facer unha festa para pa, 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 pa catro monas que empezaron a falar galego eh, eh, a que queren agora que lle aplaudamos. Eh, ósea, no. os nenos na escola catro non no. Catro bueno, monas non. Catro No. Vamos a ver, catro monas, monas, no. Sí, catro no, novos, Frank. catro novos galegofalantes, catro novos galegofalantes. Sabemos eu, eu que aquí que temos, eh, vai, a ti tí, ti o mellor non sabes, pero nos aquí temos catro clasificacións de galegos, hai os neofalantes, os paleofalantes, os os galegofalantes e os superfalantes. Os paleofalantes o, o super... son os que levan falando desde o paleolítico. Dende dende, dende, dende que empezaron a falar. Sí, ti. Vale. Sí, sí, sí. sí, <laughs> eu son bastante paleo. <laughs> paleo mas palea. Claro, eh... eh, eu eu creo que é importante sí. que a xente se anime a falar galego. Eu creo que a ah, me facerlle unha festa, tampouco non, porque isto parece como cando na na nas compañías telefónicas ao que levaba aí toda a vida non lle daba unha merda, pero se si eras un cliente novo, miña peneiriña nova, tiñas todas as ofertas, non? tal cual. Pero, o sea, sin sin exagerar, mm. pero creo que sí que eh, cada persoa que se anima a falar galego ou a aprenderlo, creo que é mm, bueno motivo de de orgullo. Eh, eu creo que é importante, porque sino, si non, se só quedamos os que falamos de toda a vida, isto non aumenta, no tem que aumentar por algún sitio, non só cos que nada. Sino... No, da cala non, sí. non podemos morrer. Da cala non podemos morrer. Que estaba, temos que quedar. Si, sí, pero claro, que teñenos que... quedar aquí a inmunidade. Dio aquí <laughs> Divo aquí Moisés Pombo que el sendo neofalante que concorda con Eva en que en que el non quere que lle aplaudan, que non é normalizador. Pero claro, non é, é. é normalizador, é, é. pero pero non vamos a dicir sí, non é normalizador, lo, el, el escoita. Escoita un momento, non Fala é normalizador. Regla, no, dicinche, escoita, porque porque vou tarde e pisadesme digo, non é normalizador aplaudillos no falantes. pero tampouco está ben dicir catro monas que aprenden a falar o galego. <laughs> non está ben, Eva. Non bueno, está ben. Pero a xente xa non sabe que eu nunca falo ben. As, mo no, ahora, as moi, monas moi, son as monas son os que titularon él. ese evento así. É o único no, claro. sentido. Eu, eu pido unha cousa, quero dicir, eu estou encantada de que a xente se anime a falar galego, inda que nunca o falara, que perda a vergoña, porque había moita vergoña a, a falar o galego. No? Entón, que perdan esa vergoña, eu solamente pido unha cousa. Por favor, por dios vos lo pido. Colocade ben os pronomes, dios mío. É a única cousa que pido, de verdad, porque hai un puto bichoco. Eh? Porque desde que apareceron os neofalantes, é máis, claro, a falar así na televisión, na Radio Falleja, non sei que, resulta que xente que falou toda a vida galego e o falou ben, de repente che vou decir. Sabes? Sí. Empeza a colocar todos sí. os pronomes mal. isto pode nos pasar a calquera. Eu xa estou temendo que me pase a min calquera día. Sí, eu tamén. Porque é sí. es que, dixo polo en serio, xente que conviveu comigo sí. desde, desde sempre, prácticamente, que sempre falou ben e cando digo ben, digo colocando os pronomes no seu sitio, agora de repente ponos todos do revés. Que eu, mira, aos neofalantes mando vos unha mensaxe para colocar os pronomes donde o poñedes, aí non é, é no outro lado. Cando o poñedes er diante, é despois. <laughs> vale. E cando o poñedes vale. despois, Dinos é er diante. Dinos aquí, <laughs> dinos aquí, Gezeta Xalundes, de di... falar galego tiña que ser sinónimo de inmortalidade. Xa verías como así o falaba a xente, dende logo, dende logo que sí. Eh, okay, okay, di... okay, okay. o que o María Levo que no futuro... Un momento. Di... Sí. Hoy, <laughs> un momento, por favor. <laughs> di María Levo, di María Levo que no futuro os galegofalantes de 20 anos ou máis serán todos neofalantes ou non serán eh, Marifrida, si, sí, sí, o que, eh, o que hai que gañar son neofalantes. Dos do rei contesta ya Moisés Pombo, iso recórdame cando unha vez meu sobrinho me dixo unha frase en galego e eu pois seguín falando e con normalidade e o sobrinho e o pobriño molestouse porque fixero o esforzo por falar galego e non e non yo recoñecera. Eh, e non sei se fixen ben por tratalo como unha cousa máis normal do mundo ou se fixen mal por non felicitalo por iso. E Marifrida, xa remato, vai, a, como van colocar os pronomes ben, se moitos non saben cales son os pronomes. Digo en serio. <risa> <risa> Aclaración, entonces, para, está moi ben Marifrida que traigas isto aquí. Os pronomes son esa cousa que vai acompañando o verbo que pode ser nos, pode ser vos, pode ser che. Son esos cousiños que acompañan o verbo. O verbo é a palabra que define a acción. A por si acaso non sabe o que é o verbo. Di aquí, Ni María creo. Levo, yo creo. Cho creo. creo. Totalmente. Sí, sí, sí. Ay, o que iba a decir eu, pues... o, tema este Dine, de, dos era. eventos estes dos neofalantes, era absolutamente tan paternalista, tan... Mira, a ver, dos do rei, eu non sei os anos que tiña teu sobrinho, a mellor podías aplaudir, non? Eh? Un neno que, que, que está aí nese proceso que, que é moi complicado. Eu vivi na miña casa cas miñas fillas que falan, e, eh, eh, tolean, e, eh, estás porque falen o galego, a mellor, pois, en seis ou sete anos, pois, si que o podes felicitar, Señores de 30 a 40 anos que se botan a falar o galego, de verdade, non é que facer unha romería. Era tan paternalista que é que eu poño no sitio, a mín daría me brajón, tan tantes. O sea, non, sei, ahora que vou aí a darme unha pejatina como nenos no pediatra moi bien. Non, digo, este non é o plan. É o que critico, é eh? como se invirte o dinheiro ese que se supón que é para a promoción do galego, é mal eh, eu non hai moita máis volta a que aquí tes que ir a base e ten que estar na educación mira, cando a miña filla entrou ao colexo fan a encuesta esta, ten 14 anos agora eh, a maioría dos nenos que entraron pero a mellor pois, cerca dun 80% eran galego falante o ano que ela marchou do colexo, é dicir, seis, nove anos despois, a clase que entrou eh, a lingua vehicular era o, o castelán porque todas as familias votaron como lingua o castelán en xeral había como en esos nove anos pero un decrecemento pero, pero un, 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 espectáculo porque eu, eu vino porque estaba no Consello Escolar vale venen aí o, o, as gráficas que en xeral as que seguían tendo a lingua vehicular o galego iban pero moi forzadiñas, eh. Por que por que mm. se pregunta isto? A ver, eu podo escoñer que asignaturas es... ter, no? Por que narices eu podo escoñer a lingua vehicular? Isto solamente pasa. Claro. ¿no? Pois pues aí é onde digo eu, eh, aí é onde fai falta a imposición, precisamente, é dicir, tienta que aquí o que chepo María Galicia, Levo, Eva. ¿ver? O di... o... as caras que poñen o día que lles vas ver que lles faz ver que na escola sempre cambian de lingua os mesmos claro, as mesmas claro, é, sí, eh, sí. que, é eh, que así cambia, quen, quen, cambia, quen de lingua son os que falan en galego non é decir ah, pois mira Precisamente, viñamos de Madrid, vivir a Galicia, metemos o neno na escola, tío, e chegou no Nadal, e, xa non dixo Navidad, xa dixo Nadal, non. Isto non pasa eso que sería desechable como as marchas mañán con el pa Francia, non sería desechable que en tres meses, non sei como se di, Nadal en francés, natal, des... hostia, que sepa catro palabras, aquí isto non vai pasar. Falaba o día que o día que fixeron o directo a profa Pilar con estos de Ames no YouTube, que eu despois estuve en polémica en Twitter, pero bueno, eso xa tamén xa me leva ve idea. Eh, falaban de como chega un, un neno do Brasil a Galicia está exento do galego ah, vale, guai, está exento do galego xa lle aprenden o sabes, o, o castelán e ninguén fala ca familia para decirle mira, que aquí temos unha lingua que é o galego, ois, es que é moi parecida ao portugués o... hostia, facer algo pois pues non, non, ven do trancheiros ven de fora, pum, está exento de galego é o, o rapaz hostia, ven do Brasil falando portugués, joder e sós tres meses fala castelán a vos parece normal Pois caiu nos baia. Pois que pouco de caiu baia, pois que se levanta. E si que tú, nos... eu aí estou con Moisés, hai que impoñelo un pouco, hai que impoñelo, como que preguntar precisamente. Que me preguntas hmm. en que vas a dar a escola? Vala dar en galego. Dinos aquí, Marifrida, que a ela tamén lle reventa escoitar as persoas maiores que oian a súa filla falar, o pouco que fala, o galego, e digan eh, hai que ben fala o galego porque se extrañan, porque xa é algo tan raro que está tratando que se está tratando como unha xoia, unha magua. si, mm. Sí, é certo, mm. é, unha, é, unha, é unha magua. Non sei que lle pasou a Baia, pero dame ah. medo collero o móvil para mandarlle un WhatsApp porque coa mesma vai toda a conexión a, a porra. Eh... <coughs> ti que tes, ti que, ti que estás na vila de na vila case cidade ou na cidade de Carballo, por favor, si fas o favor e viña de comunicar. Botou un ella. barro por aí, vaya. A uh -huh. ver. Que se nos volva unir, a unir, se pode. Pero bueno, si sí, eh, moi en liña do que do que estaba desdicindo de de todo isto. E eh, con todo, eh, e con todo hai que seguir loitando sempre, sí, Madi Levo É que, é que a verdade é, un, é unha historia que non, non acabo eu de non acabo eu de, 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 de entender por que, claro, por que sempre cambian os mesmos. Porque, por exemplo, cando eu estudiei no instituto, non había esa posibilidade de elección. É dicir, había mestres que nos daban en galego e había mestres que nos daban en castelán. E máis, eu tive unha profesora, tive unha, un problema eh, nem terceiro de eso, porque eu funda eso, xa funda eso, e paso dos 40. Eh, eu funda eso eh eh en historia, que tranco, tío, porque estou aquí pendente, estou vendo a Baia que se está reconectando, pero non lle estou vendo o vídeo. Ah, si, <coughs> entón, sí, vou na agregar pero non está o vídeo, non ves? Entón, quito ata que este o vídeo. Entón, eh, hai unha cousa que me pasaba con historia, que eu pasei de dar historia en galego, en XB, a darme historia unha mestra andaluza, unha mestra sevillana, en, no instituto, en castelán, pero pero ela tentaba facelo en galego porque ela levaba moitos anos vivindo en Galicia e tal, chamabase hispana. E, e foi un cacao, porque eu viña de estudar eh, historia en galego, e, eh, é eh claro mm, o problema que tiven foi que nos primeiros exames iba todo a mesturado todo, todo mesturado, aí castelán con galego con galego con castelán e con, non sei se foi un erro ou foi un acerto pero meteume puxo, baixar a menota nun exame por, por andar mezclando moi boas de volta, que che pasou, muller? A ver se si non volve a caer. Ai, ainda parece está ahí, que non vai moi Eh, pon aquí Madia Levo que a lingua oficial dos patios das escolas é o castelán en todas. Eh, Rosai pon que creo que están confundindo algunhas cousiñas das normativas e do día a día dos centros. As das normativas e da, e da política lingüística imos falar con Madia, con Dos do Rei para para dentro de 15 días. Sí, a ver, Rosai, eu falo aquí eso, un pouco que vivín cas nenas na escola, que por outro lado eh, eso de que din todos mira, as minhas fillas van a un, a un instituto e as dúas me comentaron que quitando a profe de lengua castellana e outra que dá plástica ou así, todos os seus profesores todos, todos falan galego Dinos aquí Moisés Pombo que el pensa que unha das cousas máis axudaría a recuperar manter o galego é que os rapaces teñan referentes en galego, influencers deses. Mais que influencers que que o galego eh fose unha linguaxe en en troques de facernos pailáns fose unha linguaxe que dera prestixo, que fora prestixosa, algo do que mencionaba dos do rei antes. Dinos aquí dos do rei que diferentes legislación, son terceiro de matemáticas eran obrigatorias ao galego, o resto dependía dos profesores. Eh, eu es que estudou matemáticas en, en galego, ollo, e aquí estou, e eh, utilicei as miñas matemáticas despois para máis cousas. O alumnado estranxeiro... Sí, sei sumar e sei derivar e estas cousas. Eh, o alumnado estranxeiro está exento da avaliación da lingua galega ao chegar, mm. pero non da materia como tal. Sí, eh, é certo. dinos Moisés Pombo moitos comentarios por ler. Dinos Moisés Pombo que mm. poidan ver máis contidos portugueses e brasileiros. Eso estaría moi ben, verdade, Eva? Que que nos deixaran sí, ver a Sí, estaría a, estaría a... moi ben, pero hm mm, ao final necesitámoslos en galego. E de feito, hoxe, creo que era Joan Amil, Joan Amil publicaba que si colles o Netflix é o o trucas como as vespinos destas é que non sei que hai que facer, eu pose en portugués sí. o sea, como se si fosse o Netflix Portugal si sí que vas ter portugués e lógicamente aquí, no, aquí non o temos, pero se si existe a película doblada en portugués, porque por que non a temos aquí? Po, pois, pois non a temos estás aquí, o, vai, o de titulada. novo Si, sí, vai. tuven que cambiarme de ubicación porque non me iba a cobertura toda fácil. de ali A jola está ao lado do enchufe. Claro, xa está xa cobertura do outro sitio e ora ves para claro, o lado do Dicíanos, es Marifrida, nada, pues que... Esas, cousas, pero que necesitamos igual o, o galego, é eh, un, o sea, unha televisión en sí. galego que sea un pouco máis interesante, é eh, que a televisión de Galicia, que al xa vise aí, que está moi bien a tele, pero que a xente nova, de verdad, que necesita moito, moito directo en Youtube, moito directo en Twitch, moito sabes que é eso, é que ao final joder, que estades aí tamén pa actualizarmos un pouco que está moi guai, jalloso eu son fan, é eh, todo eso pero falta, ainda vos falta de verdad poñervos aí cabarrita esta pa xente nova Dinos aquí, Marifrida, que sí, que despois eses nenos exentos do galego que veñen do Brasil, despois de dous anos, sen ter obrigatoriedade do galego, teñen un cacao de idiomas, porque non recoñecen o galego como unha lingua próxima á súa, sendo a mesma, Seno, bueno, sendo a mesma, sendo parecida, senón que a ven como unha cousa rara do español. Pode ser, pode ser. Sí, cando en realidad, evidentemente, si sí, sería moito máis próxima fixen... deles del ca ao español. Marifrida, Mari, Mari Frida, fixen ese inciso en de sendo a mesma porque eu non coido que o galego sexa a mesma eh, lingua que o portugués. Son dúas linguas diferentes. Cada a ver, Fran, eu xa te dicin que que nos temos que mollar un día a falar de reintegracionismo, pero a porta está sí. aberta. Se si hai algún reintegracionista na sala que veña e que nos explique cousas, pero eh, eu penso así. Eh, o reintegracionismo está moi ben, pero eh, o galego reintegrado é galego, non é portugués. Nin é galego internacional, é galego reintegrado, en fin. Hoste, claro, dicin. <laughs> Agora que vexo que sí. sigo aquí e eh, eh, non me estou cortando porque se Pode, si, si, podes, sí, podes, dalle, No, o que, o que teño que igual é que teño que aproveitar, eu creo que o ordenador me está dicindo. Vámonos sin que esta xente quere para a cama, eh? que está <laughs> Vamos para a cama que esta xente quere ir. <laughs> Echa así. Entón non sei sé si se aproveitar para pa, pa cizañar ou para ou para despedirme directamente. Si, sí, fai o que queiras. Cisaña, muller, cisaña, concho, xa que estás eu aquí. Me, eu quedo me... Guarde, um, paletos son los otros? Sí, vamos este... a hacer la camiseta. Imos o, a hacer a la camiseta de historia. paletos, si, paletos camiseta son de los otros. Oye, es, que, eh, vai, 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 a ver haber que darlle que algo... Que vai haber que darlle algo a, a dos do rei polas camisetas, eh? porque coido que as dúas ideas das camisetas, tanto a de Masadeva como esta, foi de dos do rei, eh? Pero é eh, que eh, tal no cual, si polo no escuchado rollo e baixo mismo, post... Sí, claro. escoitamos, pa te no, vaya, escoitamos. Sí te. Pa, no pone, pa non poñelo en galego, de post vai dos do rei. <laughs> Tamén, poñemos un dos do rei pequeniño a baixo. Bueno. <laughs> sí, sí. Eh, dinos aquí Moste. Madia Dinos aquí Madia Que para él eh, A ver, a ver, porque isto está indo ah, Ahí, di que para él eh, Unha variante é unha variedade da mesma lingua. É que eu de verdade ou non teño a formación suficiente para valorar iso así ou ou non sei, a min faltame faltame formación. Eu pola polo de agora penso que o galego é unha lingua e o portugués é outra lingua. Parecidas? Sí, pero parecidas como poden ser o checo e o e o, e o, e o eslovaco son parecidos ou teñen similitudes tamén co, polo, co polaco, pero non, non son a mesma lingua. Bueno, temos que é facer decir, o patiño en Twitch de reintegracionismo que Juan nos queda un 24 horas de Lemans un imo... 24 horas de patiño en Twitch. E moixe, lanzar aquí o gancho a Madia Levo se si quere, se si, se si, si tes información e te animas Madia Levo a facer o patiño en Twitch reintegracionismo. Benvido serás. Se non, pues seguimos buscando. Eh, vi bueno, sí, que tamén sí, para el tamén. Sí. E eh, María Lebo di que se se o que falo é un Ourense, é que... o que falan en Viana do Castelo, non é a mesma lingua, menos aínda o que falan un de Santander é un de Cuzco. xa claro, é que mirando así Claro, dinos que no, que, que hai xente máis preparada. Pois pues teremos que buscar alguén máis preparado. No, moi preparado no, que Dibaya, tampoco, non, que preparado vaya, que querías dicir. Non, eu. no, aquí se a patiño en Twitch tuit, tráeme xente a miña altura, non me trae a xente aí moi preparada que me deixan en brejón. Ai, non, claro, no, no, no. a ver, aquí ata agora no. trouxemos afeccionados. Eh. Isto, jo, é que pareceme que no, no. se traemos aquí a John Amil, metenos un baile que quedamos que aquí turuletos. Entón, John Amil casi prefiro facer unha conversa da Lobeira con John Amil e diga, xa, preguntar xa, a él todas as dúbidas que, que, que teño. Que, diga o que diga vai ou que opina ela sobre este asunto reintegracionismo, galego reintegrado e eh, todo ese conto. Comente, comente vostede, vaya. Vaya está vai, conxelada. Un... Vaya está conxelada. Está conxelada. Sí, está conxelada. Porque eu creo que ela quería decir algo sobre isto do reintegracionismo. Vou yo poñer polo chat. Eu... Xabro dixo, xabro dixo agora eh eu eu non vou no no carro dos reintegracionistas, eh compro moi ben o de o de que evidentemente como antes falaba eu, non, é que non temos un, e, temos tres e temos compro que que igual si sí, é certo que bueno, pois pues que teríamos que acentuar de outra maneira todo, cómprolo. Eh, pero a min todo todo o que vai arredor do reintegracionismo Non o compro porque non hai nada, tuve un pifostio no Twitter, porque un tipo, un reintegracionista, tuiteou tal cual, o galego ou é reintegrado, é, ou é reintegrado ou é trapallada Eu... Pero explica callos. todo, explica esto, todo. No, esto, no, porque o tipo, a final, dá unha razón. Digo, no, é que isto é moi guai, a de fa judío do meu falante, vou ali, vou ali, tiki, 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 tiki. Pero haberá xente que fala, boamento, o galego que, que fala, que, di, vou me botar a falalo, E, e, non sei, e abre Twitter e ve esto, e digo, ah, me cago en Deus, isto é moi difícil isto de falar galego, non, tío, fala fa, fala, fala como falaban na tua casa e anda o teu camiño pero decir eso como que despois o tipo dou má razón, é, é certo pero que é algo que levan moi moi jarabado aí, moitísimos reintegracionistas, ese isto, é, isto, é isto é, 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 a min, todo, todo eso que, que leva ao redor é, parece moi un pouco stalivans Mira o que um, di aquí perdón. o Moisés que nos di que el non sabe se si son a mesma ou non, pero eh que temos que tender máis pontes, si. Sí. Mm. Si, sí, temos que tender máis pontes e sí. eu estou a favor do liberalativismo 100%. Eh, agora ben. Mm, di aquí o Madielevo, o reintegracionismo foi máis belixerante noutras décadas, si sí, é certo, eu lembro moito máis belixerante, moito máis antigalego rac e hoxe en día cambiaron de estrategia. E agora vai a que Meña, nos diga que o que fa... pensa do eh, reintegracionismo. Xa sí. estás, agora na... onde eh, estás? Eh, na entrada da casa? Sí, estou no recibidor. Entón, mentras me duran hasta, eu teño que decir, o jallejo, jallejo, portugués e o español, o español, todos somos fillos do latín, algúns en unha similitud temos que ter, como nos que somos sete irmáns, en algo nos parecemos, pero non somos a mesma persona, somos diferentes. Isto por un lado. E veo vexo que vos xa empezades un programa novo. Así que, paletos son os outros, e eu vou pa cama, que é moita hora de nuestro señor. Gracias a xente que estuvo aquí compartindo, xa sei que vos quedades, pero é que eu tengo que en calte momento se me vai a volver a caer. E para non quedar bueno. mal, está sin despedir, pois pues eu despídome. E dou bolas, gracias. Pois eh, eh, moitísimas eh, eric, grazas a ti placer, por pasar, por, vaya, por, por, estar no patiño en Twitch hoxe. E xa volveu colgarse. Esa, xa mesma así. <laughs> pues nada. Nada. Despedimos a, a vaya, Costou a cobertura toda a Coruña. Agora, agora, eh, oh. que quedaxe conxelada aí un pouco. É <laughs> eh, que a Coruña, que mala cobertura ten a Coruña. Eh. Ah, por favor. Bueno, Felicia vaya, profunda. eh... Moitas es, grazas es por te pasar. en Cunti non me pasaba, eh? En no me pasou nunca pues mira, pues moitas moitas grazas por te pasar. Eh, eh habemos, habemos falar noutras ocasións, se si Dios quere. Grazas a vos. Pa próxima vez Chao. con Neto me desde la para pa que despois dixan que cun o cu do mundo. No cu é onde hai mellor cobertura. Moi ben. Vicos, bueno, chao, vaya. Chaiño, vaya. Ay, por favor. Bueno, Eva, pois, sí. eh, para finalizar isto, que che parece? si nos eh, faz un xa que onte falei con Esther Esteves eh, de que tiñamos unha sección copiada vilmente do Digo Choeu que era Dicho Eva entón, colle aí o blog e eh, trai nos dúas, tres palabriñas desas que tes por aí apuntadas telo no, no, no te, no a, a man? Non, non teño a man, non me acordaba, espera queredes dúas palabras? Veña, sí. vamos lle dar Porque aquí aquí a xente está marchando Pero non, no, isto non acabou ainda Faltan no, dous, minutinhos ainda que Esperade que vos vou soltar aquí as, as palabras As palabras miñas Veña, va, como el, no, por... non teño aquí Queres que vai pero, por eso? Pero algunha terás na cabeza ou? Si, sí, home, si sí. Eh, veña, déixame pensar. Bueno, eh, todo isto vai na imos... do do achifánfano, chintófano e tal. Claro, ti vas dicir a, a sí. palabra e imos xogar, e imos xogar coa xente do chat que diga o que cree que diga o que cree que é. Parece, che. Ah, oh, pero daquela tiña que ir polo blog para buscar unha difícil. Pues vai polo blog, tan, vende, vai polo blog e vou dando uns avisos. Avisa aí. Resulta, de... Iri... conto vos, eh, onte falamos con Esther Estevez, te desa conversa por aquí polo Twitch. Ainda non, aínda non arranxei, como non arranxei tampouca a de Dos do Rei e eh, eh, María Sabarís, Eh, para subila a Youtube é eh, eh, moito menos para facer todo iso para podcast pero eh, mañá temos conversa con Miguel de Lira, co ator Miguel de Lira, eh, famoso por polo seu paso, polo seu pola fundación da compañía Chevere é, moi famoso por ter sido Evaristo Currás na serie Marías Vivas. Eh, eh, para a semana comezamos tamén, será unha semana como esta, con, con conversa o lunes e conversa o mércoles. O lunes teremos a Anxo Anxo Sánchez de Orgullo Galego, e eh, co cal comezaremos tamén unha colaboración coa coa páxina coa páxina fala.gal, que é unha páxina na que te podes crear o teu blog cunha interfaz completamente en galego, e o mércores falaremos con Noemí García, que que é a rapaza que está detrás de Media Laranxa e de Galego para Boomers, unha filóloga e, profe, e mestra de galego e o martes teremos a maza de Eva con esta Eva Patiño que está aquí ao meu lado e con Sandra Román, dietista realista. E agora Eva, que xa ten o seu blog, vai nos ir lendo palabras e vos no chat ides respostando o máis rápido posible, vale? Imos dar medio miñutiño e imos lendo as que poñades Da, das palabras que lean entón, día a palabra Ui. e imos falando ademais, oxe, van unhas que non están nos travís así non face Onde? de la xojada ah, no. claro, pois non igual tan mirando zapicadas. Claro. Zapicadas. zapicadas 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 pois a min, eu penso que pode ser así, eh, tiro má piscina completamente que poden ser tonterías esas tonterías, no? Zapicadas. Vos que credes que pode ser zapicadas? Aquí no chat, a ver si a ver si, si, si a xente ten ganas de xogar ou non ten ganas de xogar, ou como é. Di aquí Moisés Pombo salpicadas, di Levo pingas, xoa me a espallado, di GZ Xalundes algarilladas, din aquí bromas, eh, máis bromas, di Marifrida, por favor, Eva, resolve. Zapicadas son, eh, ibas, non ibas ti mal, son cousas peque Eh, son, por exemplo, eso que gardas nun caixón porque sí. porque che justa, pero non ten gran valor, non? Zapicadas. picadas. Sí, caralladas, non? é como dicir caralladas, eh? Saquei un caixón sí, eso... cheo de zapicadas. Mm. Esas, oh, mira, mira. esas zapicadas. Esto, Imos con eh, outra, o qué? Esto non está a nosa vez, pero esto en Asturias si sí se di. Anda. Si, sí, dice zapicadas. Eh, eh, zap, uh, a zapica, ou algo así, eh, é unha xerra pequena de madeira para sacar a sidra. Por eso de zapicadas. Ah, porque é unha xerrinha vale, moi pequeniña vale, vale. como... Tengo para facer as probas, vale, sí. sí é, cala, é como este que teñen vou... os andaluces para o xerez tamén, seguramente. Teño por aquí unha das últimas que recolín. Tienes aquí a profe que, que, que... que chega tarde. Profe, oh. ti nunca chegas tarde, pero oh. queda che pabelo, eh? foi interesante. Ah. Foi interesante. Tuvo cousa eh? que é eh, borna. E borna. tampouco está no estraviz. Borna. borna, ben, pois pues, ide, ide ponendo o que credes que é borna. Eu vou dicir eh, pola súa similitude con Borne, pois vou dicir que era o Borne. Eh, Borne, Bornar... Mm... Pois borne, Borna pois pode ser unha especie de como unha espicha ou algo así, unha espicha que se lle pon un barril ou algo diso. Pode ser. A ver que a ver que nos di por aquí a xente. Borna di Moisés que borna con gusto non pica. <laughs> que nin idea di aquí Marifrida que pomo eh si sí, o pomo da porta, si. Sí. O borne, si. Sí. Borne en en Barallete é parbo. Di aquí e aquí Guezeta Xalundes. Xalundes, si. Sí. Claro, Barallete é o que se fala pola zona de Ourense. Eh, di a profa que ela pensa que pode ser algo relacionado con cables ou así. Non, ides eh, moi ides moi lonxe, porque é unha, mm, e Rosai, di unha e... prenda. Entón dinos, por favor, Eva. Mira, Resolve, borna. Aquí eu falo pola miña zona e no que se dicía na miña casa, vale? As bornas eran estas eh mulleres que andaban a pedir. Anda. Eh, mala mañadas. E de feito, hai unha forma que sería moi o que os dicían na casa cando te vestías a mellor cunha cousa así moi charramanjeira. Vas feita si, unha si borna. Sí, unha borna. Vas feita unha borna. Así. As bornas, ah, dicías, e esas mulleres que viñan a pedir que non sempre eran moi nantes. Por eso... Sabes, porque houve un tempo no que dicía Aquela daquela unha borna é unha moi nantes". Sabedes que en Carballo temos este asunto dos moi Non. É máis que sempre era unha borna porque moi... Que eran as mulleres as que andaban máis a pedir cos co homens. Imos facer outra, pero... Mais? Imos facer outra, pero antes dela vouche dicir unha cousa. Estive mirando o calendario antes de hoxe. E, quédanos. O programa con dos do rei falando de políticas lingüísticas galegas, dentro de 15 días, e o seguinte xa cadra o día 22 de decembro Porque no medio eu vou coller a ponte da Constitución non imos traballar. E cadranos eh, outro patiño en Twitch, na ponte da Constitución. Sí. Entón, como non vou traballar, e, e o seguinte patiño en Twitch é o 22 de decembro que che parece se o día 22 de decembro que eu coido que vou estar aquí en Madrid falamos de panxoliñas por, sí. estar así, por estar así preto do, do, da, do Nadal posimos facer Bien, un patiño sí. en Twitch patiño en Twitch, panxoliñas eh, ay, ay imos facer, imos facer di aquí, faime gracia que di aquí Marifrida que vai na adquirir a de Borna. Entón, imos coa última, veña. Unha última e xa imos cortando porque isto está nos indos, indo, indo moitísimo, vale. eh, entre cortes e tal. Amallado. Amallado. Amallado ou amallada. Xa pa acercarvos. Amallado ou, ama, ou eu vou dicir, a mí, min a min pareceme que ten que ten algo que ver con amañado, ou mellor con con amañado ou amañada. Vou vou no deixar aí. Que vaya dicindo a xente o que lle parece eh, moi cansa di a, a profa di Rosai cansado di Geceta Xalundes moi canso Si, sí, aí vamos, sería como estar moi carvado de Marifrida sí, aprobada, como non o canso de, ai que canso veño de traballar, senón un moi sí, apagado, deixo... moide, e eu úsase sí. tamén. Tamén. Para por exemplo, se ve o, o aire e deixou amaiado o trijo e eh, deixou a cosecha amaiada tamén, cando a deixa así como a... que sí, volva a levantar a me, a me... todo, pero está mm. si. Sí. Sí, pisada tamén ou algo tamén así. Tamén pa, para, para eso. Vale, amaiado. Vale, vale, vale. É, mo é moi boa. Esa palabra está moi amaiado. chula. Sí, amaiado. Sí, é amaiado. É amaiado, Moises que ca É canso, pero é máis que canso. É canso, con malestar. Sí, é gris, moi útil. destes de días grises que temos á veces. Usade, gris. que é moi útil. A ver, decide por aquí polo chat se si queredes unha máis. Unha máis, veña. Unha máis e así xa eh, dámolo, dámolo fin eh, espero vos mañana conversa con Miguel de Lira e y... e pa semana outra semana intensa tamén da Loeira Today veña, Moisés que repita, a palabra é amaiado amaiado, sí, sí, xa, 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 xa puxen el ah, aquí, xa, vale. outra unha que, que me gusta moito usar ditar D-I-T-A-R D -I -T -A -R. ditar, non dictar Ditar. Ditar e citar a alguien. Eu, mira a ti, ¿eh? Ahí, a lo loco, ¿eh? De primero, siempre, a piscina. Di aquí. Eh... <laughs> ponme, ponme a profa, que que pasa. A ver, no, ¿eh? A ver, a ver qué vais a decir Rogelio, ¿no, eh? A ver qué vais a decir Roche. Eso no. Eh, por aquí sí, ¿eh? Pero. Eh... Vaya semana le vamos. Dinos aquí a profa, a ver, que editar, ditar. Ditar, ditar, ditar que? Ditar, non se, non se atreve ninguén co de editar. No, non se atreven, a ver, a ver si vai chegando porque claro, como o mellor temos algo de retardo ou algo, pois pues, a xente non se A mí, mí, a mí justame, a justa moito usar a palabra ditar. Ditar. É me moi Pon moi aquí, Maricida, que vai perdida con esa. Tirar ao chan a alguén, alguén. Di Moisés. non é o non ni idea, mirade. <laughs> ditar, ni idea. ditar, é moi boa, é, é usada porque está moi guai. Ditar é combinar. E, ah. di, esa, quita esa camisa que non che dita co pantalón. Non? Ah. Pero tamén se di cando do, do estes, dous que se leva moi ben que un mate e outro fola, di, é eh? que ditan moi ben un co outro. Tamén se usa para falar de dúas persoas. Ditan ben. Non, dúas persoas que dan ben, ditan ben. É a roupa, dita ben, unha ca outra, ou non dita, uh -huh. ou dita ou non dita. E esta é moi guai, porque é moi boa de decir, é moi corta, é moito mellor que a combinar. Bueno, a mí justa pois, me máis, a mí está pois, justa me moi tu sala. Pois, ata aquí a sección de Eva, de dicho Eva. Entón, sí, eh, te que, son, vemos, que, son, ben, que, sí. que son palabras, son palabras que que usaba Eva, a familia de Eva, en a zona onde vivía a familia de Eva. E non se editar a roupa, estaría bendito. Sí, sí, sí. sí. Eh, vale, Marifrida, que di que, que boa tamén. Pois, eh, lobeirada, lobeiristas, lobeiristas todas e todos e todes, ata aquí chegamos no patiño en tuit de hoxe, no patiño en tuit de hoxe. E agora, eh, bueno, despois de dicirvos, vémonos noutra e apertas Agora si sí, imos facer a raíz para para darlle unha leiz. Pois vos decidides se si nos imos a ver a Mariña ou nos imos a ver a Mosiño. Mosiño está xogando o Dark Souls e a Mariña está xogando o Henshin Impact. Entón, decide vos por aí con quen queredes ir a Mousiño xa fiximos outro día, imos xa facer a Mariña desta volta, entón xa decido eu por vos. E nada máis, con isto é un biscoito, eh, vémonos mañá con Miguel de Lira, e eh, vémonos para a semana con a Mazá de Eva e dúas conversas ben xeitosas tamén. Aloímos. moi ben pois cortamos